Neste estado, así quedaba o vehículo que hoxe era protagonista de un tristísimo accidente que ocurría na localidade de Caldas. Como resultado, 3 personas mortas e varios feridos nun accidente de circulación que tiña lugar hoxe, precisamente ao fío das 11 da mañá ali en Caldas. Despois verán máis, por suposto, imaxes, e tamén contaremos o que aconteceu, ademais de ter as declaracións do propio alcalde de Caldas, que se chegaba ata o lugar dos feitos. Unha situación terrible e, ademais, dase a paradoxa de que a persona que conducía o vehículo era o primeiro día que tiña o carné de conducir. Repito que son imaxes moi duras, agora ya las ofreceremos, pero antes, en titulares, lembramos os principais argumentos que a partir de agora conforman os vindeiros minutos de información aquí na súa canle, en Estrada Televisión. Y por lo tanto no se sabe de dónde es, pero los otros 4 son los de aquí, ellos de aquí, tenemos una persona en Marín y en medicina de las. Tienen todos los jóvenes y hay un dato que es especialmente significativo que aparece a la persona de la conductora sin había escrito el carnet. O sábado procederase a contratación do Grupo Rápido de Intervención Municipal. Os integrantes do Grupo Rápido de Intervención Municipal da Estrada serán 12, 3 encargados e 9 peóns. Resolto o proceso de selección para cubrir 2 plazas en propiedade da Policía Local. A partir de agora, os aspirantes a estas plazas terán que facer un curso na Academia Galega de Seguridade. O Obradoiro de Emprego instala mobiliario no Teatro Municipal. Os alumnos do módulo de carpintería do Obradoiro de Emprego iniciaban esta mañá a instalación dun armario empotrado con 6 portas corredeiras nas dependencias do Teatro Municipal. Trátase un pouquiño de facer ou de artellar un sistema polo que nos dispoñamos nos e logo máis adiante outros sectores dun listaxe de provedores ou de productores de produtos de horta, de piño e de froita fundamentalmente que producen a pequena escala, e que non estamos falando das grandes cooperativas que xa teñen un lugar dentro do mercado, sino esos pequenos productores. Entón tratarase de facer unha lista. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Basicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Entramos en materia informativa precisamente da man de unhas imaxes durísimas. Son as imaxes gravadas esta mesma mañá, ao fío das 11 da mañá, ocurría un accidente en Caldas. O resultado, xa lle dicíamos, 3 personas mortas. Por lo tanto, aquelas personas que teñan unha especial sensibilidade procuren agora non ver a televisión. En todo caso, a nova é tristísima e imos, ventres vemos as imaxes, a detallala. 3 persoas morrían hoxe e outras 3 resultaban feridas de diversa consideración. Unha muller moi grave e 2 homes en estado grave e leve nun accidente de tráfico registrado ao colisionar frontalmente 2 vehículos no municipio de Caldas de Reis.
O sinistro tuvo lugar sobre as 11 da mañá na estrada 640, nacional 640, no lugar de San Andrés de César, segundo os datos facilitados polo 112 e a Garda Civil de Tráfico. Foron mobilizados, ademais da Garda Civil de Tráfico, os bombeiros de Vilagarcía, Protección Civil de Caldas e da Estrada, os bombeiros do Salnés, co equipo de escarcelación e tamén o equipo de escarcelación de Protección Civil da Estrada. Os bombeiros do Salnés confirmaban que a colisión víronse implicados un Turismo Peugeot 306 e unha furgoneta da marca Mercedes. Ademais, no lugar acudía tamén o helicóptero do 112 medicalizado con base en Santiago e o 061 desplazaba, ademais, 4 ambulancias asistenciais e un médico de atención primaria á zona. Fontes sanitarias señalaban que os homes feridos CPP de 20 anos e MAF de 30 anos foron trasladados ao centro hospitalario de Montecelo. Por outro lado, unha muller xove, que aínda non se coñece a súa identidade, foi trasladada ao Hospital Clínico de Santiago de Compostela en helicóptero e estado moi grave. Dase a circunstancia, precisamente, de que a condutora do vehículo, unha veciña de Caldas, era o primeiro día que disfrutaba do carné de conducir. Ata o lugar chegábase precisamente o alcalde de Caldas de Reis para, por un lado, ser testemunha directa do alí acontecido e despois atendía aos numerosos medios de comunicación para dar rapidamente unha primeira impresión sobre o acontecido e, lóxicamente, tamén a súa propia versión en canto á situación que se estaba vivindo. Disculpen o son, evidentemente tivemos que gravalo e, ademais, en unha situación pouco habitual a hora precisamente de ter unha mellor calidade, pero creo que é imprescindible tamén escoitar o alcalde de Caldas. Lorena, su novia, el propietario del vehículo, que es como referimos. La localidad es una persona que está pendiente de identificar, está identificada por a través de un carnet universitario y por lo tanto no se sabe de dónde es. Pero los otros 4 son desde aquí, ella es de aquí, tenemos una persona de Marín y de Meis y Naveras. Todos los jóvenes. Y hay un dato que es especialmente significativo, que a persona de la conductora se le había expedido el carnet. ¿A dónde? ¿Se le había expedido el carnet de conducción? Se lo tenía que confirmar a la policía. 18 años, ¿no? 18 años. ¿Y los demás son más o menos de esas edades? Son de esas edades, de ese entorno, del entorno universitario, y poco más o menos. Pues no, ¿Son dos de fallecidos? Los chicos sí, y los heridos investigados. ¿Y qué se iría ella contra la furgoneta? Lo que vienen ahora son que aparecer invadió el carril izquierdo, no fue capaz de recuperar del todo la derecha, que sí lo intentó, hizo bailón el coche y hubo la colisión total. En capítulo municipal achegámonos a unha contratación, será este sábado e será precisamente a contratación do Grumir, os grupos municipales de intervención rápida para o Concello estradense. Este sábado terá lugar a contratación dos integrantes do Grupo Rápido de Intervención Municipal, o Grumir da Estrada. En total serán 12 os integrantes, 3 encargados e 9 peóns. A contratación faise a través dos servizos públicos de emprego, dando prioridade a aquelas persoas que posúen experiencia ou que xa integraron o dispositivo no ano anterior ou tamén por ter formado parte da agrupación local de protección civil como voluntarios. Deste xeito, a agrupación Sampaio de Protección Civil da Estrada disporá de 5 persoas por turno, en lugar das 2 que veñen prestando o seu traballo na actualidade. Está previsto que o Grumir funcione dende o 1º de maio ata o 31 de decembro deste ano. Por outro lado, tamén quedou xa resolto a oposición para 2 policías municipais. A partir de agora, as persoas que consiguen as plazas terán que facer un curso de adaptación na Academia Galega de Seguridade. O Tribunal de Selección do proceso para cubrir en propiedade 2 plazas de policía local fixo hoxe público os resultados do mesmo, que poden ser consultados xa no tabuleiro municipal de anuncios. Nel figuran tamén as 2 persoas que foron designadas como reservas dos titulares da plaza. Todos os aspirantes pasaron a proba médica realizada a semana pasada e aportaron o certificado de coñecemento da lingua galega. Desde este momento, os seleccionados dispoñen de 20 días para entregar no Rexistro Municipal a documentación respecto a que dispoñen da titulación e capacidades exixidas nas bases da convocatoria.
O vindeiro luns, as dúas persoas seleccionadas comezarán o curso de formación na Academia Galega de Seguridade Pública. Este ten unha duración de 6 meses de formación teórica e de máis de 3 meses de prácticas. Dispoñen de 2 oportunidades para superar este curso de capacitación. Os 2 novos policías locais formarán parte do cadro de personal do corpo como funcionarios en prácticas ata que superen o curso e se integren definitivamente no corpo da policía local. Mentres, o Obradoiro de Emprego empezou xa as obras no teatro principal, obras de carpintería, basicamente un enorme armario. Os alumnos do módulo de carpintería do Obradoiro de Emprego, a Estrada 7, iniciaban hoxe a instalación dun armario empotrado con 6 portas corredeiras nas dependencias da parte traseira do teatro principal, que son utilizadas habitualmente polo grupo de baile tradicional. O armario está composto por 2 corpos que cobren unha das paredes laterais da sala e conta con estantes e espazos para almacenar a roupa da xente que ensaia na mesma. Tamén estará equipada cunha vitrina con portas de cristal. Os alumnos do módulo de carpintería realizaron este traballo como práctica formativa, a solicitude do Concello coa aprobación da Consellería de Traballo. Esta mesma tarde, no Centro Comarcal Tabirós Terra de Montes, tiña lugar a xuntanza da que onte lles falábamos, esa xuntanza do GDR, na que se pon encima da mesa un proxecto productivo propio, e ademais con fondos do GDR, para precisamente axudar, de alguma maneira, o sector agrario estradense. Lembramos un momento do que onte non se contaba na Gulías a técnica do GDR. Trátase un pouquiño de facer ou de artellar un sistema polo que nos dispoñamos nos e logo máis adiante outros sectores dun listaxe de provedores ou de produtores de produtos, de horta, de piño e de froita fundamentalmente, que produzan a pequena escala, é dicir, non estamos falando das grandes cooperativas que xa teñen un lugar dentro do mercado, senón esos pequenos productores. Entón, tratarase de facer unha listaxe, para iso se contrata unha asistencia técnica para traballar e para que se entrevisten, para ver efectivamente cal é o noso potencial real. Non sabemos que hai, pero vamos a delimitar cales son os produtos, en que cantidade e en que medida se poden comercializar. Faremos tamén un pequeno manual de cales serán os requisitos mínimos, non, higiénicos e de calidade para comercializar, e cales son as estructuras de comercialización que temos disponibles neste momento, é dicir, cales son as feiras, cales son os locais que distribúen, é dicir, facer unha diagnose do sector a esta, sempre, insisto, pequena escala. É dicir, non se trata de traballar con grandes cooperativas, senón con máis ben pequenas explotacións. Unha vez que teñamos isto feito, pois daremos, volveremos a xuntar, a avaliar, e veremos que paso máis podemos dar cara a unha comercialización equitativa e, sobre todo, intentando recurtar os circuitos de comercialización, ou dito dun xeito máis sinxelo para que todos nos entendamos, que os produtores poidan distribuir directamente sin necesitar intermediarios. Básicamente esas son as pinceladas do proxecto, insisto, na que queremos contar coa participación de todas aquelas persoas interesadas e que teñan ideas que aportar. Básicamente trataríase, se non entendeu mal, de aforrar intermediarios, por así decirlo. Efectivamente, nos detectamos que moitos dos beneficios que deberían revertir nos pequenos produtores, pois revirten por problemas logísticos, simplemente, non ningún outro tipo de cuestións, revirten e ao final, non revirten nos propios produtores. Nos o que tratamos é de darlle saída a esas pequenas producións que aínda non teñen un oco no mercado. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Durante a xornada do venres, Galicia continuará nunha zona intermedia entre o anticiclón do Atlántico e unha borrasca no norte de Europa, manténdose a inestabilidade por mor do chegamento do aire frío en altura.
Predominarán, polo tanto, os ceos con intervalos de nubes, chubascos illados no litoral norte e máis numerosos durante a primeira metade do día. As temperaturas descenderán entre lixeira e moderadamente, en especial os valores nocturnos, retomando valores máis propios da época do ano. Os ventos soprarán de compoñente norte frouxos, acadando intervalos de moderados no litoral atlántico pola tarde. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércores é a formada polos números 12, 20, 28, 36, 37 e 40. Complementario 46, reintegro o número 0. No cupón da 11, tamén no sorteo de onte mércores, o número agraciado foi o 24.934. 24934. E antes da despedida, lembramos titulares. Y por lo tanto no se sabe de dónde es, pero los otros cuatro son de aquí, ellos de aquí, tenemos una persona en Marín, Meis y Naveras. Todos los jóvenes, y hay un dato que es especialmente significativo, que por ser a la persona de la conductora se me había expedido el carnet. O sábado procederase a contratación do Grupo Rápido de Intervención Municipal. Os integrantes do Grupo Rápido de Intervención Municipal da Estrada serán 12, 3 encargados e 9 peóns. Resolto o proceso de selección para cubrir 2 plazas en propiedade da Policía Local. A partir de agora, os aspirantes a estas plazas terán que facer un curso na Academia Galega de Seguridade. O Obradoiro de Emprego instala mobiliario no Teatro Municipal. Os alumnos do módulo de carpintería do Obradoiro de Emprego iniciaban esta mañá a instalación dun armario empotrado con 6 portas corredeiras nas dependencias do Teatro Municipal. Trátase un pouquiño de facer ou de artellar un sistema polo que nos dispoñamos nos e logo máis adiante outros sectores dun listaxe de provedores ou de produtores de produtos de horta, de viño e de froita fundamentalmente que produzan a pequena escala, e que non estamos falando das grandes cooperativas que xa teñen un lugar dentro do mercado, senón esos pequenos produtores. Entón tratarase de facer unha lista. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Basicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto de final por hoxe, señores, a este día de información tenso e difícil, sobre todo con ese accidente que ocurría, como xa veñen ustedes de ver, en Caldas de Reis. Precisamente queremos tamén rematarnos hoxe o informativo coas imaxes coas que tamén abríamos este tempo de información. Son imaxes en bruto, realmente imaxes que nos chegan dende esa traxedia que será difícil de esquecer. Lógicamente, para todos os familiares das víctimas, as nosas condolencias e, como sempre lle decimos, precaución, moitísima precaución se saen á rúa. Con esas imaxes deixámonos, mañá citámonos, mesmo sitio, mesma hora, aquí en Estrada Televisión. Mais nada, saúdos, moi boas noites, que descansen.
¿Eh? Ah, sí, claro. ¿Qué? María. Bueno, marchamos. Bueno, sí, también una vez después. Ramiro, mira. Ramiro. Sí, sí, perfecto. Llega muy rápido.